Xermade acollerá de novo o seu encontro internacional de torneiros. Será do 19 ao 21 de setembro, e nesta ocasión cunha celebración especial, os seus 25 anos, un aniversario que non sería posible sen o apoio da Deputación e Concello. Desde a Deputación de Lugo, de logo sentimos un orgullo poder colaborar co Concello de Xermade neste proxecto, que encaixa a perfección coa nosa aposta polo rural dinámico, con servicios, con cultura e con oportunidades. E a madeira é un recurso estratégico para a nosa provincia. Pero a tornería, o encontro internacional, vai moito máis aló. Este é un evento que nos representa, como provincia, tem que ser o mellor do rural, o mellor dos encontros dos concellos do interior. A programación incluirá demostracións e obradoiros con profesionais como Jean-François Esculén, Carlín Lindsay, Aitor Martínez, Adrián Pena ou Lolo Castro. Para un alcalde e para os vecinos de Xermade e para todos os que participamos nesto, das administracións e sobre todo eles que son os piares fundamentales, é un orgullo tremendo, parece que nos enche o noso corazón. Nestas bodas de prata unirán o mellor do pasado e do futuro. Este ano facemoslle tamén un pequeno guiño ao que foi o inicio de todo isto, que foi a idea de Fernando Mas de Tito, e Lolo era o enlace que había ca tornería daquela. E daí saleu todo isto, e hoxe que pensamos que o futuro vai estar en outros dous personaxes que van vir este ano, que son Aitor e Mas Adrián. A institución provincial impulsa este evento cunha achega económica de case 10.000 euros a través do Plan de Deputación de Cooperación cos Concellos e coa impresión de 600 exemplares dun libro que se editará con motivo do 25 aniversario desta cita.